Detido un ribeirense por agredir presuntamente a súa exparella e o actual mozo desta. Foi en Aguiño tras unha persecución en coche. Segundo relataron as vítimas, finalmente foron agredidos nunha rúa sen saída. Os dous precisaron atención médica. Que tal? Moi boa noite. De seguido ofrecémoslles máis detalles deste suceso antes titulares. Mal balance da campaña do polbo tras mes e medio de actividade. As poucas capturas súmase a drástica caída da cotización. O Concello de Boiro demanda a Xunta a mellora urxente do Colexio de Santa María do Castro. O módulo de infantil presenta filtracións e humidades que poden provocar danos estruturais. O Concello de Pontevedra volve a adxudicar a obra do Parque da Rúa 12 de novembro. Faino a menos de 3 meses de ter que reiniciar o proceso tras a quebra da anterior contratista. A Sovedra amplía a axuda a Colombia. A entidade mantén aberta unha campaña para axudar as vítimas do terremoto de Venezuela. Milleiros de persoas saíron onte á rúa para conseguir a mellor visión da eclipse total. Na nosa zona a cobertura acadou nalgúns puntos o 99,8%. Estamos nas novas do día, comezamos. Ampliamos agora a nova de portada sobre a presunta agresión en Ribeira. Xa lle lo contábamos, detido un ribeirense por agredir presuntamente a súa exparella e o actual mozo desta. Os feitos aconteceron a pasada tarde en Aguiño tras unha persecución en coche iniciada despois de que a parella se decatara de que un vehículo os seguía. Tentaron fuxir, pero acabaron nunha rúa sen saída, onde, segundo o seu relato, foron agredidos. Ambos os dous precisaron asistencia médica. Ela presentaba diversas contusións, mentres que o mozo requiriu 2 puntos de sutura e sufriu diversas feridas, tal e como recollen os partes médicos presentados coa denuncia. Ata o lugar desprazáronse efectivos da Garda Civil e da Policía Nacional e Local de Ribeira. O presunto agresor foi detido por un delito de lesións. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Os municipios da ría de Muros Noia comezan a adoptar tamén medidas para moderar o consumo de auga ante a situación de prealerta declarada pola Xunta. Os concellos de Muros e Carnota, que comparten o mesmo sistema de abastecemento a través da Mancomunidade de Augas, veñen de suspender o uso das duchas nas praias. Ademais desta prohibición, realizan unha serie de recomendacións á cidadanía, como minimizar os regos e non encher piscinas. A nivel municipal tamén reducirán os baldeos e limpezas viarias con auga potable, mantendo únicamente aqueles necesarios por razón de hixiene ou seguridade. Trátase de medidas preventivas, posto que os concellos non rexistran problemas de desabastecemento, polo que teñen por obxectivo preservar as reservas de auga e garantir o subministro. Pouco polbo nas primeiras semanas de campaña. A escaseza de produtos súmase unha forte baixada da cotización que está a lastrar o inicio da pescaría. A campaña do polbo arrancaba a principios de xullo con menos capturas do habitual. As malas expectativas desas primeiras xornadas confirmáronse e mes e medio despois a escaseza de capturas afecta a toda Galicia. Vamos a con casi un mes e medio de campaña, pois, bueno, fallou bastante, non? Si é certo que, falando con o mariñeiro, pois din que se ve bastante pulpo, pero pequeno, de momento moi pequeno. Xa é normal que en estas fechas pois no tempo que estamos, porque sea pulpo pequeno, non? Hasta aí a partir de setembro, outubro, que é cando se empeza a pescar o pulpo máis grande. Pero, bueno, de momento capturas non son moitas, a verdade que non son moitas, pero, bueno, temos esperanza que ese pulpo pequeno que se ve, pois, que se transforme, pois,
no cabo dos meses que podamos safar a campaña, non? Tampouco os prezos acompañan cunha baixada drástica durante as últimas semanas, motivada en parte pola entrada de produto foráneo. Tivemos aí unhas semanas bastante malas, que nos baixou moitísimo, non? Agora parece que repuntou un pouquiño, pero bueno, esta semana volveu a baixar outro pouco, un euro e pico, depende o tamaño do produto, pero bueno, é certo que nos estamos €1,50 ou €2 por baixo do precio que debería de estar, non? Nos levamos tempo sofrindo, que non temos pulpo bastante, e que, bueno, se entra de Marruecos, de Mauritania, do lado, agora tamén entra pulpo de Inglaterra, de Francia, pois que aí apareceu moitísimo pulpo, pero, bueno, non ten nada que ver ca calidad do noso produto, non, iso é indiscutible. Pero, bueno, a xente hoxe en día, pois non solamente se mira a calidad, que é o que se debe mirar, que, bueno, miras tamén máis ao precio, a economía, pero, bueno, a verdad que eu creo que vamos a ir repuntando no precio porque xa vemos que semana a semana que xa vai cambiando a fórmula, o sistema. A pesar deste modesto arranque, dentro do sector lembran que a campaña non fixo máis que comezar e agardan unha mellora de cara aos próximos meses. Temos todo o ano por diante para traballar, levamos un mes e medio, é certo que non é como o ano pasado que empezamos con unha campaña moi fuerte, pero bueno, tamén se este ano fixéramos o mismo, habíamos de tomar máis pulpos, porque se non paraba en abril, os pulpos de abril volvemos a pescar ahora, eso está claro, non? Pero bueno, a verdad que tamén nós estamos un pouco preocupados porque estamos vendo que estamos mirando todo o pulpo, está todo o pulpo ovado, non? Parece que cada ano nunca acertamos que as fechas clave, que as fechas, ahora parece ser que o pulpo se cría todo o ano, e non somos capaces, entón dá un pouco de noxo, de pena, pois que vexas o pulpo que están botando en todas as lonjas de toda Galicia que estea todo avado, non? E iso, claro, iso non é bo para nós, este ano non nos notarás, pero para os anos seguintes pois vais a notar moito, non? O Executivo boirense carga contra a Xunta e pídelle que acometa de inmediato, tal e como acordara no seu día, o arranxo da fachada exterior do edificio de infantil do Colexio de Santa María do Castro. Dende o Goberno local denuncian o estado que presenta esta instalación con filtracións de auga continuas que requiren unha actuación rápida para evitar danos no edificio e riscos pros alumnos. Durante unha visita realizada esta mañá ao Colexio do Castro para ver as últimas obras de mantemento levadas a cabo no centro, o tenente de alcalde Luís Ruiz volveu a reclamarlle á Xunta, máis concretamente á Xefatura Territorial de Educación, que cumpra co seu acordo e acometa a maior urxencia posible a rehabilitación da fachada do edificio de infantil deste centro educativo, que presenta humidades e filtracións de auga que provocan danos estruturais no edificio e supoñen un risco importante para os cativos. Estamos aquí un ano máis demandando por sexto ano consecutivo, creo recordar, o arranxo do edificio de infantil do CEIP de Santa María do Castro. Hai que remontarse ao ano 2020 ás conversas que se tuvo por parte do Concello coa Delegación Territorial da Coruña de Educación e onde lle falábamos da necesidade que tiña este centro, Santa María do Castro, de arranxar os problemas nas fachadas que provocaban as humedades interiores en este colegio. Bueno, pois, daquelas conversas, daquel ano 2020, saleu o acordo verbal de que o Concello de Boiro se faría cargo do arranxo do edificio principal do colegio e que a Delegación Territorial se iba a facer cargo deste pequeno edificio infantil, que é onde están os rapaces máis pequenos. No ano 21 buscamos a financiación, contratamos as obras, e obras que se remataron no ano 22. Están aí para ver o edificio principal do colexio e aquela reforma da que se fixo cargo o Concello de Boiro. E está ás miñas costas, perfectamente tamén a disposición de calquera dos veciños que poda vir a ver, en que estado lamentable e vergoñento se sigue a atopar 6 anos despois de aquel acordo o edificio de infantil deste colegio, que además é onde están os rapaces máis pequenos. Segundo denuncian dende Boiro, o novo responsable territorial xa é sabedor tamén desta demanda, que lle trasladaron nunha xuntanza mantida o pasado mes de maio no Concello. Van alá varios meses e faltan apenas varias semanas para que dea comezo o novo curso escolar e a situación segue igual. Esta era a demanda principal que lle trasladamos. Estamos a falar, non sei, falo de memoria, mes de abril, maio deste ano. En ese momento foi cando lle trasladamos a urgencia en poñer en marcha e en arranxar este pequeno edificio. Bueno, pues estamos en agosto, a finais, quedan 20 días, 20 e pico días para o comezo do curso e seguimos nas mesmas condicións a como hai 6 anos acordamos o arranxo deste centro. Bueno, nos demandamos unha vez máis este arranxo e máis invitamos ao conselleiro de Educación da Xunta de Galicia, que todos os anos ten a ben
facer o comenzo do curso visitando algún centro educativo, que veña aquí, que veña ao Castro, que veña a Baliño, que veña a Cabo de Cruz, que veña a este edificio de infantil e que inaugure aquí cos pais e cos profesores este próximo curso. A Xunta licita as obras da nova senda na estrada PO 221 en Moraña. O treito une a Lende e Espedregueira e contará cun investimento de máis de 365.000 euros. A intención é que estea rematada no 2027. Unha senda que ao fin e ao cabo pois vamos a utilizar moitísimos veciños de Moraña e que bueno, que nos vai dar unha seguridade e unha tranquilidade para poder percorrer este camiño con seguridade. Por unha banda, por suposto, fomentar e garantir a seguridade viaria dos usuarios máis vulnerables, que son os peóns e os ciclistas, pero tamén moi importante fomentar esa mobilidade sostible, esa mobilidade saudable, ese poder camiñar, ese desplazarse e facer deporte tamén, por que non dicilo? A Plataforma de Contratos Públicos de Galicia publica hoxe esta licitación e as empresas poderán presentar as súas ofertas ata o vindeiro 10 de setembro. A obra conta cun prazo de execución de 9 meses. Con esta actuación dase resposta a unha demanda do Concello para favorecer o tránsito peonil nesta estrada PO 221, cunha intensidade media diaria de 2.900 vehículos. Ademais, compre lembrar que esta vía é zona de paso para as persoas que acoden a Romaría dos Milagres de Amil. A conselleira recordou que a Xunta o Aveiro do Plan de Sendas de Galicia xa ten habilitado máis de 300 kilómetros de itinerarios peonís e ciclistas en Galicia e continúa traballando para seguir sumando sendas no conxunto da comunidade. E de cartos destinados a infraestruturas pasamos a falar de fondos dirixidos ao sector productivo. A Xunta destina máis de 800.000 euros a 3 adegas do Salnés para impulsar os seus investimentos na elaboración e comercialización do viño. Unha das beneficiarias foi Bionta, en Meaño, que recibiu unha axuda de máis de 116.000 euros destinada a apoiar os seus investimentos e contribuir a mellora dos seus procesos de elaboración e comercialización, reforzando así a súa capacidade de competitividade dentro do sector vitivinícola galego. Estas achegas permiten ás empresas do sector acometer actuacións de modernización e mellora das súas instalacións e equipamentos, así como avanzar na incorporación de novas ferramentas e procesos que favorezan a súa competitividade. Durante a visita, o delegado territorial puxo en valor o peso do sector vitivinícola na economía do Salnés e destacou o papel das adegas e das persoas viticultoras na conservación da paisaxe, na dinamización do rural e na proxección dos produtos galegos. Pois agradecer sobre todo a Consellería do Medio Rural estas oportunidades que nos dan de subvencións para poder realmente renovar un pouquiño as instalacións e melloralas para facer frente mellor ao que é a comercialización dos produtos e máis ao que é a elaboración dos mesmos. Un pouco pois para pasar revista destas novas inversións que creemos que é moi importante que pois, as nosas adegas se modernicen, especialmente pois de cara ao inicio xa de vendimia que estamos ás portas e polo tanto estamos pasando revista e vendo que está todo en perfecto orden aquí na terra do viño, como di o alcalde, pois para eso, nos vindeiros días comezar esas vendimias co noso produto, co albariño, con ese produto de Galicia calidade que tamén nos representa. Como decíamos, Meaño terra de viño e agradecer tamén á Bodega Bionta que siga facendo inversión, se consolide o sector primario, neste caso o viño. Temos que ter en conta que detrás de cada botella que se elabora leva o nome de Meaño por todas partes do mundo. Coa inversión que fixeron, destinada tanto hacia o frío como a nova tecnoloxía, como a eficiencia enerxética, aí podemos observar unha combinación da tradición coa nova tecnoloxía. En Pontevedra, adxudicadas as obras do Parque da Rúa 12 de novembro. Encargarase a empresa Construcións Ramírez por un importe de 687.575 euros. Dende o Goberno local destacan a axilidade do procedemento. En menos de 3 meses conseguiron licitar e adxudicar o novo proxecto tras a quebra da anterior contratista. Os traballos teñen un prazo de execución de 4 meses.
E en estes 3 meses, que é unha cifra récord, o contrato foi rescindido, fixose a nova licitación e está adxudicado en tempo récord. E decir tamén que esta obra está financiada con cargo ás partidas reservadas no convenio que o Concello de Pontevedra ten coa Diputación de Pontevedra. O rexedor pontevedrés explicou que a quebra da empresa que inicialmente executaba os traballos obrigou a paralizar o proxecto para evitar un bloqueo prolongado no tempo. Ante esta situación, o Concello e a anterior adxudicataria asinaron de mutuo acordo a rescisión do contrato, aprobada de xeito definitivo o pasado 14 de maio de 2026. A reforma transformará por completo a fisionomía desta contorna para dar prioridade aos peóns nunha superficie total de 4.700 metros cadrados. Así instalarase un novo pavimento sostible que mellorará tamén a conexión peonil na zona, mellorarase a accesibilidade cunha nova rampla adaptada que conectará a Rúa Santa Teresa de Xesús con este espazo, facilitarase o acceso directo peonil ás traseiras dos edificios do entorno e crearase unha zona con árbores de gran porte. Facemos unha pausa para a publicidade, non marchen. Vilagarcía mellorará o camiño da Renza na parroquia de Sobrán e a travesía Nogueirido en Bamio. Farao con cargo ao plan máis provincia da Deputación de Pontevedra. Así, a Administración Provincial fará unha chega de 130.000 euros para sufragar as obras que mellorarán a seguridade e a comodidade dos dous viais. Máis de 130.000 euros que se van a poñer a disposición do Concello de Vilagarcía dentro do máis provincia. Hoxe anunciamos aquí que este venres, a partir deste venres, o Concello xa pode adjudicar e empezar a licitación desta obra que, como ben dicía o alcalde, que é preto de 1 kilómetro de asfaltado. A verdade que se ve que sí que lle fai falta. E ao final o que decimos sempre, os datos matan o relato, e 7 de cada 10 euros que se están investindo no rural. Xa van 64 camiños asfaltados, e con estes todavía vamos a chegar a máis sitios. En concreto, no camiño da Renza realizarase unha rehabilitación superficial que comprende a limpeza integral, o fresado do asfalto antigo, a regularización da rasante e o estendido dunha nova capa de rodadura de 5 centímetros, complementada coa renovación dos elementos de drenaxe como sumidoiros e grellas e o repintado da sinalización horizontal e vertical. Pola súa banda, na travesía de Nogueirido levarase a cabo unha intervención integral dende a base que inclúe a excavación do terreo, a colocación dunha nova fundación de saburra artificial compactada, a pavimentación asfáltica e a sinalización definitiva para garantir unha vía totalmente renovada e segura para a veciñanza. A Asociación de Venezolanos en Pontevedra mantén activa unha campaña de axuda ás vítimas do terremoto en Venezuela e estende aos afectados polo novo sismo en Colombia. Destacan que se precisa axuda psicolóxica, económica e material para facer fronte ás consecuencias das traxedias. Y nada, desde que empezamos tenemos una red de psicólogas y psicólogos voluntarios tanto en España como en otros países. Tenemos gente en Estados Unidos, en Chile, en Argentina, en Uruguay también, y estamos dando apoyo a todas las personas que lo necesiten de manera online. Tener en cuenta que tampoco es algo fácil, porque en Venezuela la luz no es un bien del que puedan disfrutar como lo disfrutamos nosotros, ¿no? Es un poco un privilegio. Los familiares están buscando a los suyos, muchos siguen buscando a los suyos. Lamentablemente esa respuesta que debió haber venido del Estado no fue así, y a día de hoy todavía familiares claman para que rescatistas o para que maquinaria o para que el Estado ejerza y ayude realmente ante la necesidad. Bueno, en nombre de los venezolanos queremos dar las gracias a España, que desde hace años nos ha tendido la mano. En nombre del equipo de voluntariado que se encuentra en Cúcuta, todos con Venezuela, queremos también agradecer principalmente a Saavedra, a todos sus directivos, a todos sus integrantes, por habernos escuchado e inmediatamente haber tendido la mano
para toda esa ayuda que nos han colaborado. Ata o momento en Venezuela 21 profesionais ofreceron atención psicolóxica a 74 casos, 33 severos, a maioría deles no estado de La Guaira, a zona máis afectada polo sismo. Precisamente neste punto a asociación creou unha rede de coordinación con afectados formada por 15 persoas que busca garantir que a axuda chegue directamente ás vítimas. Para facer fronte aos gastos de transporte, o Concello de Pontevedra concedeu a Sovedra unha axuda de 3.150 euros para poder enviar 3 camións de axuda humanitaria cargados con máis de 200 toneladas de alimentos, mantas e roupa a La Guaira, Junquito e Morón. Tamén contribuiu a acción do colectivo a Deputación Pontevedresa, que aprobou un plan para instalar 3 plantas potabilizadoras de auga en La Guaira. O Concello de Ribeira mantén aberto o prazo da convocatoria das axudas económicas para favorecer a autonomía persoal, mellora da accesibilidade e apoio ao respiro familiar. O orzamento ascende a 35.000 euros con cargo ao post social da Deputación da Coruña. Os interesados en solicitalas dispoñen de prazo ata 1 de setembro e poden tramitalas tanto na sede electrónica municipal como no Departamento de Servizos Sociais. Están dirixidas a persoas que teñan recoñecida a situación de dependencia ou discapacidade, que precisen equipamentos para mellorar da mobilidade, hixiene persoal, comunicación, dispositivos de apoio para o fogar ou eliminación de barreiras para garantir a accesibilidade. Máis dun cento de alumnos dos obradoiros das Amas de Casa de Ribeira exporán os seus traballos na mostra Aires de Dorna, que se inaugurará o próximo 18 de agosto no Museo Municipal. A exposición, composta de elaboracións artesanais, poderá visitarse ata o 15 de setembro. Como cada ano, a Asociación das Amas de Casa de Ribeira divulgará o traballo que realiza ao longo de todo o ano a través da exposición Aires de Dorna. Trátase tan só dunha pequena mostra das creacións que elaboran os alumnos dos seus talleres de costura, bordado ou pintura, entre outros, cos que a entidade busca manter vivos os labores tradicionais. Decir que este certame para nós é moi importante no sentido de que todos os alumnos que van ás nosas actividades, tanto de palillaje, de vainica, de calceta, de costura, fan un traballo moi bo ao longo do que é todo o ano do curso. Isto é un pouquiño para que a xente vexa que nós seguimos mantendo a tradición dos nosos ancestros, que agora non se ve tanto como é o palillaje, que xa sabes que é un pouquiño máis escaso, e nós seguimos mantendo. A calceta, que tamén é algo que as nosas nais facían moito, e por exemplo, xa son negada para elo, pero bueno, que sigue facendo, que antes as nosas nais facíanos chaquetiñas, poñéndonos todas conxuntadas do traballo que elas facían. Entón, de verdade, é unha mostra moi bonita onde se ven cousas moi valiosas e moi espectaculares, todas feitas á man. Dende o Concello convidan a veciñanza a visitar esta mostra coa que buscan poñer en valor o gran traballo que realiza a Asociación das Amas de Casa como parte indispensable do tecido asociativo de Ribeira. Que sempre que elas poden, pois botan unha man o Concello, e creo que eso é de agradecer, e esta mostra pois é outro exemplo máis do que se fai dentro da asociación. Polo tanto, pois parabéns por esta inauguración que vamos a ter o día 18 a 1 da tarde no Museo Municipal. Convidamos a todo o mundo tamén desde aquí que se achegue, despois habrá un pequeniño ágape. E nada, pois agradecer á asociación, ás Amas de Casa, a súa actividade, a súa colaboración, o seu bo facer polo tecido asociativo de Ribeira. O acto inaugural terá lugar o martes 18 a 1 da tarde e a mostra permanecerá na sala de exposicións do Museo Municipal ata o 15 de setembro. O mexillón será protagonista esta fin de semana en Boiro. A festa gastronómica arrancará mañá ás 8 co pregón a cargo de Xerardo Triñanes no Peirao de Cabo de Cruz. Durante toda a fin de semana haberá conferencias, show cookings, actuacións infantís, concertos e unha ruta de tapas na que participan locais de todo o municipio. O día forte será o domingo coa degustación popular na que se repartirán unhas 2.000 racións elaboradas en diferentes especialidades. A maiores, o Concello repartirá máis de 3.000 kilos de mexillóns entre os locais que participen na ruta de tapas. Colaboran tamén na celebración da festa a Xunta e a Deputación da Coruña, así como todas as agrupacións mexilloeiras do municipio.
Seguimos agora en Boiro, o torneo solidario interparroquial de fútbol celebrado a finais de xuño e que este ano acadou a súa cuarta edición, conseguiu recaudar preto dos 10.000 euros. Esta mañá a organización do torneo, co que colaborou tamén o Concello, facía entrega do cheque á Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia, entidade beneficiaria dos cartos. O Salón de Plenos do Concello foi o lugar escollido para o acto de entrega do cheque solidario cos fondos recadados no cuarto torneo solidario interparroquial celebrado a finais de xuño en Vista Alegre. Nesta ocasión lograronse recadar uns 9.885 euros, unha cantidade importante que irá a parar íntegramente á Asociación Asanok, que atende a nenos e mozos con cancro de Galicia. Empezamos esta andaina fai 4 anos e realmente nestes 4 anos pois recadamos preto de 40.000 euros. Pasada edición foron perto de 10.000, 9.885, un número moi bonito, que contribuirán a que a Asanok poda desenvolver as súas actividades. Como boirenses estamos moi agradecidos a todas as tendas, negocios e industrias que nos axudaron con seus regalos para poder realizar as rifas, a todas as persoas que nos botaron unha man na organización. Y bueno, como dijeron mis compañeros, también quiero agradecer a todo el Concello de Boiro. Concello de Boiro me refiero a empresas, al propio Concello y a mis vecinos. Y quería dar las gracias a Fran por sus palabras, pero tengo que decir que bueno, el motor somos todos los que organizamos el torneo. Yo sola no podría y bueno, estoy muy agradecida e moi emocionada. Dende a Asanok agradeceron a achega que suporá unha gran axuda para a entidade de cara a poder seguir desenvolvendo os seus proxectos e actividades. Un año más, muchísimas gracias por lo que hemos conseguido. Prometemos llevar con todo lo que se ha aportado, poder llevar a cabo nuestros proyectos adelante y seguir con nuestro objetivo, que es mejorar la calidad de vida de nuestros niños y niñas y de sus familias, de toda la adolescencia y la infancia con cáncer infantil en Galicia. Dende o Concello, que colaborou tamén con esta iniciativa solidaria, destacaron a importancia do evento, no que se implica toda a sociedade boirense. É verdad que o Concello de Administración está aí, sempre estará, seguirá estando para seguir axudándonos en estas causas, pero sin a labor de todos e todas vós, refirma a asociación, evidentemente, a organización, evidentemente a toda a hostelería, comercio e toda a sociedade boirense en xeral, que ese día pecharon os locales, pecharon os comercios para ir ali arriba a Vista Alegre e organizar o que organizaron, e facer unha tarde de deporte, de fútbol, de diversión, e encima colaborando cunha causa tan noble e tan boa, non? E onte foi unha xornada histórica. Puidemos ser testemunhas da excepción dunha eclipse solar total que nos deixou a escuras prácticamente por completo. Noutros puntos de Galicia sí que se puido observar o 100%. Un feito que xerou unha gran expectación. A última vez que se deu este fenómeno no noso territorio foi hai 121 anos. Así foi como vivimos. Con estas imaxes despedímonos por hoxe, quedan con toda a información do sector vitivinícola da man de orixe e calidade. Deica mañá.